que la introducción. Vamos a hacer, vamos a hacer una pequeña introducción. Y después deciros que están aquí con los representantes de Marea en Vigo, Rubén, diputado provincial Xosé Lois, Roberto Rodríguez de Mos, también están representantes dos políticos de Redondela, do PSOE, Eduardo Rivera. Ah, no. Vale, está Eduardo. También convidamos a José Carlos do BNG, que está por ahí. No sé dónde está. Ah, está ahí. Ah, no lo veía. Perdón. Si está alguien de AER, que también os convidamos que vengan también para expoñer a súa postura, si queren, na mesa. Vale, imos comenzar entón. Dende fai máis de 100 anos, pouco despois da inauguración do tranvía de Vigo, os veciños de Chapela estivemos comunicados ca cidade de Vigo, en transporte público. Xa, cando desapareceron os tranvías, Vitrasa continuou mantendo as rutas que chegaban á nosa parroquia. Dende o ano 1995, que asasinou a concesión o Concello de Vigo a Vitrasa, os veciños de Chapela levamos utilizando as tarxetas en igualdade de condicións que todos os demais usuarios. Despois de que a Asociación de Veciños co apoio de Trasmañó e da dirección do Centro de Esminuelos Psíquicos loitara durante anos para conseguir a comunicación dos barrios altos de Chapela e Trasmañó no ano 2005, se ampliou a liña 28 a Talamosa. Perdón. En paralelo con esta loita, comezamos a reclamar ao transporte metropolitano para non ter máis problemas e poder achegar estas liñas ao centro de Redondela e que non queden como ahora, que chega un autobús hasta Vilar de Infesta e chega despois hasta o centro de Redondela sin poder coller nin deixar pasaxeiros e nos deixen comunicados do centro de Redondela. Despois, no ano 2009 comezou o Concello de Vigo a discriminación dos veciños de Chapela, retirando as tarxetas gratuitas dos pensionistas cas pensións baixas. E a Asociación de Veciños presentou unha reclamación con máis de 66 solicitudes para que o Concello de Redondela se fixera cargo das mesmas, sen conseguilo ata hoxe. Para solucionar estes problemas definitivamente e mellorar moito o servicio, voltamos a solicitar a tarxeta de transporte metropolitano. E nesas datas comezou a ser valorado por distintas administracións e tamén nesas datas nos pusimos en contacto ca Federación Eduardo Chao de Vigo para que apoyara tamén o transporte metropolitano. No ano 2014, xa, o actual goberno municipal de Redondela, volvemos a facer outras dúas solicitades tamén sen resposta. O 4/3/2005, a Xunta asina un convenio de transporte metropolitano con todos os concellos da área metropolitana de Vigo, agás o propio Concello de Vigo, no que se instaura a tarxeta metropolitana galega en Vigo, bueno, na zona metropolitana de aquí, con unhas condicións beneficiosas para o uso dos autobuses e barcos de transporte de ría e tamén incluindo transbordos, porque esa é a reivindicación que temos desde esa data. O día 6/7/2016, a Xunta e o Concello de Vigo asinan outro convenio, no cal Vigo se integra no transporte metropolitano, aceptando que a Xunta e os concellos asumiran o custe de parte da parte interurbana, pagando Vigo únicamente o correspondente ao transporte urbano dentro da cidade. Iso hai que recalcarlo moito, isto está en vigor. Eso está pendente de que o Concello de Vigo teña ben a implantación das canceladoras, que son as lectoras das tarxetas nos autobuses de Vitrasa. O día 1/8/2016, un mes despois, modificouse a Lei de Área Metropolitana de Vigo, que era de 2014. O día 5/4/2017, despois de disputas bastante absurdas, porque eran disputas bastante pequenas, a Xunta presenta un contencioso contra a área metropolitana de Vigo e os concellos que conforman, todos, Vigo, Redondela, todos,
pedindo como medidas cautelares a paralización de área. Pero hay que deixar claro, as medidas cautelares e o contencioso vai contra a área metropolitana, nunca contra o transporte metropolitano de Vigo, que, repito, está en vigor e se pode poñer inmediatamente en funcionamento. Ademais, na lei de área metropolitana é preceptivo, é decir, que antes de poñer en funcionamento a lei de área metropolitana, previamente ten que estar de facto, é decir, funcionando realmente o transporte metropolitano. É decir, toda esta película que se está montando, Caballero, de ter que facer unha tarxeta nova para que os de Vigo non asuman o custe dos de outros concellos, é totalmente falso. Caballero fai dous anos podía aceptar e obligar a poner en funcionamento esta tarxeta de transporte e automáticamente Vigo desaría de pagar tanto as entradas cada vez que coñemos autobús en Chapela, como que isto, eso me acabo de enterar fai pouco tempo, tamén cando veñen a xente de Vigo a calquera municipio, a calquera parroquia fora da zona urbana de Vigo, o ten que pagar o concello que recibe. É decir, Vigo tenía que pagar única e exclusivamente cando a xente colle o autobús, sea a Ultrasa, o sea, calquera outro autobús, en Vigo. E sempre que nos salga, sea un percorrido Vigo-Vigo. É decir, todo isto que está a falar, dividir a xente, e hai xente en Chapela, que nos di pola rúa, no, o alcalde de Vigo fai ben defender os intereses da xente de Vigo. É unha falacia, porque él pode poñer en funcionamento a tarxeta, xa, non tería ningún problema. Fai dous anos, o alcalde de Vigo comezou a campaña para exixir o empadronamento para poder solicitar as novas tarxetas, e fai uns meses inventou a nova tarxeta Paz Vigo Discriminación, esta que fixeron nova, que anulan as tarxetas verdes. Decían que iban a anular o 31/3 e onte escoitamos que iban a facer unha prórroga de 15 días. Continuo un momento. Coa gran colaboración dun grupo de veciñas e veciños de Cidadelle que iniciaron unha campaña de recollida de sinaturas, a cal paralelamente unirse outros veciños de Chapela, neste momento quero volver a convidar a que Isabel ou alguna das que comenzaron este movimento xa chegue á mesa, que é quen máis merece estar aquí. Veña, xa valiente. Este grupo de xente xa chegou a Asociación de Veciños para que impulsáramos, xa estábamos nesta campaña, pero que impulsáramos aínda máis. Nos fixemos cargo de facer as asambleas, recoller as asinaturas, entregarla, facer rodas de prensa, e despois de un intento fallido de comunicación co alcalde de Redondela e a súa portavoz, que non deron resposta, da man dos grupos de oposición de Redondela presentamos unha moción para solicitar ao alcalde que de inmediato negociara co alcalde de Vigo a continuidade das tarxetas para os veciños de Chapela. Esta moción, despois dun pleno no que asistiu un grupo numeroso de veciños de Chapela, que a súa presión conseguiron que fora aprobado por unanimidade. O 9 de febreiro de 2017 este ano, nunha asamblea realizada neste mismo multiusos, despois de facer un detalle da situación con varias intervencións do alcalde Redondela explicando a súa postura, a Asociación de Veciños formulou ao final unha pregunta dicindo que si él e a Xunta estarían dispostos a aceptar que a Xunta pagara a parte interurbana das subvencións para formular esta proposta ao alcalde de Vigo. O mandatario Redondelán dixo que non e que basaría na reivindicación dun contencioso con medidas cautelares de paralización da Paz Vigo. Eso despois de ter na nosa man a documentación que habíamos pedido o Concello de Redondela, o alcalde de Redondela, xa sabemos que non é necesario. Solo depende de Vigo que quera poñer a tarxeta en funcionamento, pode poñerla hoxe. Solo ten que poñer as canceladoras e que asunto homologue, nada máis. O día 13 de febreiro enviamos unha solicitude escrita ao alcalde de Vigo para falar con él e explicarlle que si se pon en funcionamento o convenio de transporte metropolitano con Vigo, non tería que poñer un céntimo de subvención para os veciños de outros concellos.
O non ter contestación e despois de varios intentos telefónicos nos comunicaron que non nos iban a recibir, non nos iban a contestar e que solamente recibirían o alcalde Redondela cando asinara un convenio no que se fixera cargo das bonificacións para os veciños de Chapela dentro da nova tarxeta Paz Vigo Discriminación. Posteriormente, a raíz da noticia de prensa de que Moaña constituíse unha plataforma Paz Área con fin parecidos aos nosos, puxemos en contacto con eles para estudiar a posibilidade de movilizacións conxuntas. Tamén nos puxemos en contacto con a Asociación de Veciños de outras parroquias de Redondela afectadas, de Mos, de Gondomar, e das federacións da Asociación de Veciños de Redondela e de Vigo. Paralelamente, tivemos contactos con todos os partidos e agrupacións do Concello de Redondela, informando sempre dos nosos pasos e os nosos objetivos. Tamén nos puxemos en contacto con conselleiros da Marea Vigo, que están aquí presentes, para tentar que presenten unha moción de apoio no Concello de Redondela e que nos apoyen na manifestación. Este luns tivemos unha reunión co alcalde de Redondela na que nos entregou unha copia dos documentos que lle habíamos solicitado, de Constitución da Área Metropolitana, do Contencioso, de Constitución dos convenios que hai para o transporte metropolitano, así como do Contencioso que ten presentado a Xunta. Unha vez corroborados documentalmente os nosos argumentos con estes documentos, nos o que fixemos foi solicitarle ao alcalde de Vigo, que aceptou el que estes documentos decían amparaban os nosos argumentos, é dicir, que os documentos amparaban os nosos argumentos, el, en nombre del, en nombre do Concello de Redondela e a Xunta, dixo que apoyaba a nosa postura e que si Vigo acepta a instalación das canceladoras e poñer o funcionamento do transporte metropolitano, eles o pagarían no momento, porque ademais non lle queda outra. Onte o alcalde de Vigo anunciou unha demora ata o 15 de implantación da pasaria, bueno, máis que da implantación da pasaria, da eliminación da tarxeta verde ata o 15/4/2018. Onte, a portavoz do BNG no Parlamento Galego e xunto co alcaldes da zona anunciaron tamén o apoio a esta proposta e din que van a presentar unha moción no Parlamento de Galicia para apoiala. Por todo isto entendemos que agora temos que convocar unha manifestación, porque a manifestación xa estaba convocada antes de que o alcalde de Vigo, que foi onte, decidira aplazar a eliminación da tarxeta verde hasta o día 15, pero pensamos que temos que apoiarla. Entonces, esta manifestación é polo apoio ao transporte público. Eso, primeiro e principal, porque isto se basa en que todo o mundo di que apoia o transporte público, pero en realidade hai moito boicot ao transporte público. En realidade, que as políticas de facer aparcamentos soterrados, de intentar sacar pasta destas cousas, realmente o que se está perxudicando é o transporte público. Non a tarxeta Paz Vigo Discriminación, e pola implantación da tarxeta metropolitana en Vigo xa. O noso objetivo segue sendo este, que se poña xa a tarxeta metropolitana, xa que o mellor para todos os veciños de Chapela, de Vigo e o resto de área. Faría moito mellor a comunicación a todos e daría pulo importante a facilidade de movimento, comercio e industria da comarca. Queremos que a implicación, que ademais sea a súa obriga da Xunta de Galicia no financiamento, e mentras isto ocurra, que non se anulen as tarxetas actuais o das tarxetas pasa non o queremos. O que queremos é que se ponga a tarxeta metropolitana e que mentras non se elimine a tarxeta verde. Agradecemos aos representantes das distintas organizacións presentes aquí a súa participación. Agora quería deixar un pequeno turno de palabra para que fixeran o seu... e pediría o apoio a manifestación a todos. Empezamos por en Marea, ¿vale? Sí, non se escoita ben.
Bueno, eu agradecero en nome da Marea de Vigo o convite á Asociación de Veciños, decirvos tamén que creo que forma parte do que temos que facer en todos os concellos da área, se non fomos quen a clase política de poñernos de acordo en unha cousa tan fácil como era o transporte metropolitano, polo menos que esa cidadanía que nos tire das orellas colectivamente. Nos queríamos trasladar tamén unha posición como vigueses, porque o que está facendo o alcalde de Vigo non é defender os intereses dos vigueses. Hai miles de traballadores que van a xenerar riqueza en Vigo, que saen de Vigo para xenerar riqueza na área metropolitana, e non necesariamente un padrón di que está xenerando a cidade. Por tanto, o localismo non é unha posición política que nos defendamos, pero non si que queremos defender tamén os intereses dos vigueses en cuestións que non estaban arriba da mesa. O primeiro que queremos decir, vou tentar ser moi, moi breve, porque creo que hai máis preguntas que respostas, que exposicións que podamos facer, é que entre todos fagamos unha reflexión colectiva de por que aparece esta tarxeta no último ano de concesión de Vitrasa. Se Vitrasa, que tiña unha concesión de 25 anos, empeza a repartir eles, non a estar repartindo o Concello de Vigo, esta tarxeta nova está pagando a concesionaria Vitrasa. Que empresa mínimamente que pense no seu futuro, sabendo que lle queda un ano de concesión, remata en 2019, se pon a repartir miles de tarxetas gratuitamente para o Concello de Vigo? Só fai unha empresa, ou que ben quere que lle prorroguen o contrato, ou ben sabe que na nova concesión ese importe de miles de euros que está gastando xo van a amortizar a posteriori. Me explico. Cada vez que Vitrasa pon un autobús novo, é certo que nos pedimos autobuses a Álvaro Cunqueiro, pedimos cousas, cada vez que Vitrasa pon un autobús novo, ou cada vez que Vitrasa fai un envío masivo de cartas coa cara do alcalde de Vigo, Vitrasa o anota nun papeliño e lle pon pendente de amortizar o Concello de Vigo. Eso significa que o Concello de Vigo ten que sistemáticamente estar collido, literalmente, polo pescozo por Vitrasa. Porque se hai autobuses, imputa ese coste ás amortizacións pendentes. Vitrasa leva máis de 50 millóns de euros de inversión e aínda quedan casi 20 millóns de euros por amortizar por parte do Concello de Vigo. Por lo tanto, que o que fai Vitrasa moitas veces é negociar nunha posición de privilexio con respecto á posición do Concello de Vigo. Un concello que se nega sistemáticamente a plantarse entre o principal culpable disto. Isto non é a Xunta de Galicia nin Abel Caballero. Isto é o interese político de Vitrasa de seguir mangoneando o transporte público de Vigo outros 25 anos. Cunha fórmula que ese, que quero ir ao inicio do problema, fai 25 anos se pôs unha fórmula para calcular o billete que, entre outras moitas cousas, se meten as amortizacións de inmobilizados, se meten autobuses, todo iso, e por iso os vigueses pagamos unha das tarifas de billete máis altas do Estado español. Que fai o Concello de Vigo? Pois o Concello de Vigo, para evitar que a xente seguiramos protestando, fai unha serie de anos, inventou unha cousa que bonificar os billetes ordinarios, para que os vigueses, en vez de pagar un 35, pagáramos menos. Por desgracia, e digo por desgracia, eso que sae de fondos propios do Concello de Vigo, aí ten razón o alcalde, é dicir, o Concello de Vigo, Vitrasa declara que lle custa 24 millóns de euros xestionar anualmente o transporte, e os vigueses temos que poñer dos orzamentos que están para outras cousas, para pagar axudas sociais, para pagar servicios públicos básicos, temos que poñer 13 millóns de euros en riba da mesa, porque hai unha fórmula absolutamente abusiva que di que o billete este ano vai a subir a un 35. Tiña que ser a tarxeta verde para todo o mundo? Por suposto que non. Eu aquí o defecto, por suposto que non. Porque se é unha subvención directa, o Partido Popular está sobando de unha maneira absolutamente temeraria dicindo que, que os bonos son gratuitos, os bonos teñen que ser para toda a xente. Mentira. O problema é que entre administracións hai que chegar a acordos. E desa Sevilla, e os bonos do transporte urbano de Sevilla, é para ser defensada a Sevilla. O problema é que Sevilla se pon de acordo dentro dos concellos da súa área para que haxa bonos metropolitanos. Eso é o que estaba arriba da mesa co transporte metropolitana. Vigo ten que pagar esas bonificacións de carácter extensivo a toda a comarca? Non, Vigo terá que pagar a súa parte. E para ir concluindo, porque creo que hai máis preguntas, non so que vamos a defender é o seguinte. Eu como vigués podo ir a Cangas no barco, o Concello de Vigo non pon un duro, o Concello de Cangas pon 105.000 euros,
a Xunta pon a súa parte, e eu como vigués me estou aproveitando para visitar, para ir a migrar no bus interurbano, para ir a Cangas no barco, e o Concello de Vigo non pon un duro. Pois lle pedimos ao alcalde de Vigo que sexa solidario co resto da comarca e que pague o 20% destes billetes para o cidadán de Chapela, para o cidadán de Redondela, e oito ou outro 80% a Xunta, como estaba no convenio que firmou o Concello de Vigo a Xunta de Galicia e Vitrasa, que era o que lle obrigaba a lei da área metropolitana. Pero que está dicindo o Partido Popular a través de non, es mentira, aquí todo el mundo pode ir bonificado porque ya paga Vigo. Eso é unha falacia. E se o Partido Popular quere manter esa posición, o que está facendo dinamitando a área metropolitana. Que faga valer ese convenio, que dice 80% Xunta de Galicia, 20% Concello de Vigo. Nos vamos, salvo digo que os concelleros de Nigrán, os concelleros de Gondomar, os concelleros de Mos, o alcalde de Cangas, xa temos claro que llevamos a exigir as dúas administracións que respeten o seu convenio. Porque non pode haber ninguna diferencia entre un cidadán vigués que podemos ir tranquilamente no barco de Cangas e poñer un duro e un cidadán de Chapela que non pode ir a Vigo co billete bonificado. Esa é a batalla. Pero a batalla non hai que dala só contra o alcalde de Vigo, contra a Xunta de Galicia, contra o Partido Popular, contra os señores de Vitrasa, que esta xente acaba de facer unha mangantería absoluta co convenio, que o alcalde de Vigo dixo no seu día, mientras yo sea alcalde, non prorrogaré la concesión a Vitrasa. E que Vitrasa está poñendo miles de tarxetas ahora mesmo, cambios de autobuses que tiña que facer no 2019, os está facendo xa ahora, para condicionar que lle prorroguen a concesión e poder seguir cobrando o billete a 1,35, que é o que nos obriga aos rocos concellos a poñer dinheiro para que a vos non vos haya nesa cantidade. Por lo tanto, disparemos contra os políticos, disparemos contra as administracións, pero disparemos contra o Grupo Avanza, que é o verdadeiro pirata de isto. É o verdadeiro pirata, que está regalando, vos pensades, que non é unha campaña publicitaria tremenda, unha cartiña coa cara de Abel Caballero para todos, para 300 ou 400 mil persoas. Pois iso está pagando unha empresa que quere condicionar 25 anos máis de vida. Creo que logo podemos poñer en riba da mesa. Pregunta, nos estamos de acordo, movilizacións todas, pero disparemos contra as empresas que rapiñan os servicios públicos. E exixamos que non se lle prorrogue a Vitrasa, que o ano que ven, se queremos, obrigamos o transporte de Vigo a estar dentro do transporte metropolitano cambiando unha concesión que se fixo fai 25 anos e que se foi modificando. Cando se fixo a concesión non existían os bonos. Cando se fixo a concesión non existía o transporte o cubi, non existían as lanzadeiras. Todo iso foi sendo modificado e remato. Vitrasa, na súa concesión, temos que garantizarlle 20 millóns, 19, entre 19 e 20 millóns de pasaseiros. E se non os garantizamos, pagamos. Eso é roubar dinheiro público. Gracias. Xa conocedes todos, pero é Eduardo Reguera do PSOE, de Redondela. Boas noites. Que se é certo, pois... Isto está cheo, por lo tanto, que vemos que aquí hai interese por o que está acontecendo en relación con o transporte público e metropolitano entre Xapela e Pais Vigo, non? Non hai nada máis que ver con o interese que hai. Eu viña aquí, nós, os membros do Partido Socialista, viñábamos aquí un pouco a escoitar. Eu creo que deberíamos escoitar o que dice a xente, a cidadanía, e o que dice a Asociación de Vecinos. Tamén, por certo, felicitarlos por esta convocatoria e tamén darle as gracias por permitirnos participar nela. E nesta mesa, pois, voto en falta un membro do equipo de goberno do Partido Popular de Redondela, porque estamos nos da oposición, pero realmente quen debe estar aquí explicando o que sucede hoxe en día con o transporte metropolitano, con o transporte vivo, pois deberá ser o alcalde. O seu caso, eu creo que deberá ser o alcalde, deberá ser o alcalde. O seu caso, pois, o encargado de transporte, o concelleiro encargado de transporte. Porque é importante. Porque nós podemos llevar tantas contas e claro, un traballador Chapela, os traballadores de Chapela que teñen un fluxo
continuo con Vigo, y que se desplazan 4 veces a Vigo a traballar. Esta vez decía o concelleiro de Marea que hai un intercambio de xente, de riqueza entre Vigo e Chapela, Vigo Rodotela, que vais a poñer 144 euros ao mes. Es decir, ante un soldos que son absolutamente irrisorios, que non chegan a 1000 euristas, xo xa 1000 euristas hoxe en día xa é ser rico xa, non? Xa casi non conceden becas por ser 1000 euristas, miren como están as cousas. E resulta que a un traballador que vai a Vigo todos os días, a partir de que poñen en funcionamento esta tarxeta, vai a ter que pagar máis 144 euros. Por lo tanto, creo, desde o Partido Socialista, ainda que en Vigo teñamos un alcalde socialista, creemos que non debe ser así. Que non debe ser así, e deberá ser ou continuar na senda que estivo hasta agora mesmo o transporte metropolitano. Eu creo ademais, que había que explicar un pouco, así sucintamente, por riba, o que aconteceu coa área metropolitana, coa creación de área metropolitana. Porque, miren vostedes, o Partido Popular non lle interesa que a área metropolitana funcione, porque eles creen que é o contrapoder a Xunta de Galicia. E, polo tanto, o que fixeron foi judicializar a área metropolitana. O que fixeron foi denunciar o funcionamento da área metropolitana e na que estaba incluído o transporte. Por que non judicializaron? Por que? Porque podían facer unha cousa. E a parte está prevista no convenio do transporte que se algún concello non está de acordo co transporte metropolitano, pódese debatir nun órgano que hai dentro, que está reflexado dentro deste convenio, nun órgano que se chama, déxame que teño por aquí apuntado, por eso se me vai esquecer, o Comité de Coordinación de Transporte Metropolitano. E se o Concello de Rodela e os concellos da área metropolitana non están de acordo co plantexamento de Vigo, porque, mire, o plantexamento de Vigo, o alcalde de Vigo propón, non subvencionamos un viaxe de entrada, máis outro dentro, o primer salto dentro de 45 minutos, dentro dos primeiros 45 minutos, e outro de salida. Esa é a proposta do alcalde de Vigo, ou do Concello de Vigo, do equipo de goberno do Concello de Vigo. Bueno, ben, a Xunta parece que eso non está de acordo. Pero non será mellor, a ver, volvemos a proponer isto, non será mellor proponer que isto siga, que se empece con isto, e se non están de acordo, o discutan no Comité de Coordinación do Transporte Metropolitano. Non pode ser, non é o que se deberá facer. Por que? Porque, mentras tanto, os veciños e veciñas de Rondela e de Vigo están disfrutando desta rebaixa do transporte metropolitano. É ou non é? E, mentras tanto, pois que decidan. Porque nese Comité de Coordinación de Transporte Metropolitano está formado por 3 personas. Unha, que é que é nombrado por a Xunta de Galicia. Outro, por un concello que teña transporte metropolitano, que é Vigo. E outro membro que é un calquer, que é outro membro que é elixido polos membros da área metropolitana. Por tanto, son tres persoas que con voto deciden o que van a acordar, o que van a fazer polo transporte metropolitano. Por tanto, dende o Partido Socialista, creemos que isto é un problema grave, é un problema grave. É un problema grave polo que dixemos ao principio, porque os traballadores e traballadoras de Chapela e de Vigo tamén, porque hai un fluxo de Olivo que vai de un lado para outro, hai un fluxo en donde os traballadores van a perder 144 euros e non están as cousas para iso. Por lo tanto, creemos que o Partido Socialista de Redondela se retoma a cordura do alcalde de Redondela, que, por certo, nos estuvemos gobernando 30 anos o Concello de Redondela. Durante esos 30 anos estuvemos
Estuvemos compartindo este convenio co alcalde de Vigo, pero co alcalde de Vigo sexa do Bloque Nacionalista, do Partido Popular e con nós mesmos. Mientras estuvemos gobernando o Partido Socialista en Redondela, este, ustedes non estuveron pagando. Estuveron, tiñan o viaxe bonificado. Que pasa co alcalde de Redondela hoxe en día? Que está pasando co alcalde de Redondela hoxe en día, o alcalde do Partido Popular? Que está pasando? Pois miren, que tuvemos que levar... Eu non sei se... Sigo falando. E acabo. Mirad. Miren, que pasa... Non, que pasa... E acabo xa. Que pasa hoxe día co alcalde de Redondela? Que non está tomando as decisións que deberá tomar defendendo os veciños e veciñas de Chapada de Redondela. Por que? E vou dicir por que. Porque a partir da asociación de veciños e a partir da oposición tuvemos que levar ao pleno unha moción en donde se decidía de que o alcalde de Redondela tiña que concertar unha cita co alcalde de Vigo. É dicir, pasaron meses e meses e meses sin proposta ninguna para facer unha reunión co alcalde de Vigo. Isto para nós, para o Partido Socialista, é inadmisible. Tendo xente, tendo cidadanos e cidadanos, veciños e veciñas, pasando unha situación, que van a pasar unha situación bastante complicada a partir de breves días. O gallar non sea así. Pois nada, nada máis, seguiremos, falaremos logo, contestaré alguma pregunta e pasaré a... Agora que fale son, Carlos. Gracias. Pido, gracias. Se pode ser... Son Carlos do BNG. Pido un poquinho máis, se pode ser as intervencións un poquinho máis cortas para que despois se poda ser máis dinámico que a xente. Boa tarde. Nós tamén agradecer a invitación da Asociación de Vecinos de Chapela porque... Que xa vai a la cara. Que xa vai a la cara. A Asociación de Vecinos de Redondela con a BNG tuvo un papel moi importante xa desde hai anos no tema do transporte público en Chapela e en Vigo, porque foi que denunciou inicialmente pois que se iban a eliminar os bonos sociais ou as tarxetas de carácter social da cidade de Vigo. Non? E para nós é moi importante que aquí hai un problema de mobilidade que Chapela está sufrindo doblemente. Primeiro, por culpa de non haber un transporte público de calidade, se tuvo que facer esta ampliación da autoestrada, que veu afectar muitísimo máis as condicións de vida de moitos veciños e veciñas de Chapela. E, en segundo lugar, se está utilizando aos traballadores de Chapela e outras partes do Concello de Redondela, pero rodeadamente de Chapela, únicamente por intereses políticos do Partido Popular e do Partido Socialista. Ni siquiera do Partido Socialista, porque Abel Caballero está descontrolado. Está descontrolado e por un ego personal non vai pasar porque calquera iniciativa que vaya en contra dos seus intereses políticos e particulares vai adiante. Nos consideramos que aquí hai unha doble responsabilidade. Abel Caballero, nomeadamente, porque é quen vai a eliminar as tarxetas verdes e a poñer estas tarxetas Paz Vigo, agora na actualidade, e iso significa que os veciños que non están empadrados en Chapela pois van a carecer desas bonificacións. E por outra parte, o papel que está desenvolvendo o Partido Popular con un alcalde de Redondela a cabeza como líder desa oposición contra Abel Caballero, porque nos vinculamos que a área metropolitana non vai adiante con todo este problema. Entonces, cando Javier Vaz, na Constitución da Área Metropolitana, toma a decisión de levantarse da mesa e marchar, está poñendo en xogo os intereses dos veciños e veciñas de Redondela e nomeadamente os de Chapela. Nos apostamos no seu momento, xa hai anos que hai unha tarxeta interurbana que o Concello de Redondela, con uns cartos en riba da mesa e con subvención tamén da Xunta, pois ese transporte sale máis barato aos que vimos de Redondela a Vigo e viceversa. Non? Xa se dixo aquí algo. Nos tamén estaríamos apoyando propostas similares para subvencionar as tarxetas. Que pasa? Que iso ten que haber vontade de negociar. E non hai vontade de negociar por parte do alcalde de Redondela. Quere apagar un lume, como se di agora, botando gasolina. Non? Entón, o que fai este home
desde que se conoce que se van a eliminar hasta el Sendas, pues provocar, ponerse de ariete do Partido Popular e estar provocando continuamente, pois, nas súas declaracións, nos titiritadas que monta en Redondela, pois, o tema do entorno, sabedes que provocou tamén a este home, a Abel Caballero, que ten un ego moi grande, pero que non deixe de ser o alcalde de Vigo, con que ele ten que negociar. Non concertou ningún tipo de entrevista, como xa se dixo aquí, o alcalde de Vigo, e ainda por encima pretende outra vez ir ao contencioso, para a ver se os tribunais lle dan a razón. Eso non é solución para os veciños e veciñas de Chapela. Nos apostamos por dúas cuestións. Primeiro, que o alcalde de Redondela de verdade teña interés en negociar co alcalde de Vigo. Eso é o primeiro que ten que facer o primeiro veciño de Redondela. Segunda cuestión, que a nos nos preocupa moitísimo, a unidade de acción. Nestes momentos, a unidade de acción a vemos peligrar. Para nos é moi importante que todos os colectivos, asociacións, forzas políticas que hai no entorno de Vigo, da área metropolitana, de alguna maneira, vayan da man, se queredes chamarlo así, que teñan os mesmos intereses para tomar iniciativas e forzar que ambas partes, Partido Popular e Abel Caballero, negocien de verdade. Porque si pulamos todos pola área metropolitana e polo transporte metropolitano, vai ser beneficioso para todos os veciños e veciñas. E efectivamente, hai intereses económicos das concesionarias, pero como todas as concesionarias queren sacar máis lucros, pero aquí o importante é que os políticos que vos estamos representando fagamos os deberes, poñamos os intereses dos veciños por encima das forzas políticas e negociamos. E iso, o alcalde de Redondela é o primeiro que ten que forzar a negociar, e iso non o está facendo. Por lo tanto, nos vamos a apoyar aquelas accións, aquelas iniciativas que poidan forzar a esta negociación. Neste caso, se plantexa a manifestación deste xoves, pero tamén vai haber unha proposta plenaria que a non nos parece moi importante, que tamén teña respaldo, porque iso significa que, bueno, que se hai colectivos que van cara a que se establezca unha negociación, tamén o Bloque Nacionalista Galego vai nos apoiar. Vale. Que saibades que estamos proxectando os documentos que corroboran o que habíamos falado dos convenios con Vigo e que se teñen que asumir por forza que si o alcalde de Vigo asume a tarxeta metropolitana, automáticamente a Xunta e os concellos teñen que pagar a súa parte. Eso que quede absolutamente claro. Agora vai falar Xosé Lois, que é diputado provincial de Marea. Moitas grazas. Bueno, realmente non de Marea, senón da coalición Son, pero é verdade que últimamente non tomamos tantas transformacións que fai falta desde os micros. Podríamos pedirnos perdón por todos estes cambios. Ben, vou ser sí que moi breve, porque moitas das cousas creo que xa están perfectamente explicadas. É verdade que o principio deste problema foi a anulación da área metropolitana. De eso non cabe ninguna duda. A área metropolitana tiña que servir, en principio, para estes temas de transporte, e nós particularmente pensábamos que só tiña que ser o principio desa área. A área metropolitana pode ser, podía chegar a ser moito máis que simples convenios de transporte. Podíanse compartir gastos de recollida de lixo, gastos de promoción cultural, etcétera, etcétera. Ese foi o principio do fin. Os veciños e veciñas de Chapela, que realmente estades vivindo esta problemática dunha maneira moi intensa, por suposto que nós, desde Vigo, vamos a intentar defender os vosos intereses, porque nós creemos que, independentemente de que a área metropolitana, de momento, este cautelarmente suspendida, Vigo, por peso poboacional e por capacidade orzamentaria, ten a obriga de liderar esta área metropolitana. E para un convenio de transporte non fai falta que exista a área metropolitana. Pódese facer independentemente, a través de convenios. Agora ben, como veciño de Vigo tamén, eu insisto, debemos ver dúas vertentes. Un, o transporte urbano concretamente.
onde os criterios de censo efectivamente estarían justificados. E outro, o que é o transporte metropolitano. Precisámonos os uns aos outros. A Marea de Vigo non ten ninguna dúbida diso. Precisamos das veciñas e veciños de Chacera. Agora ben, a Xunta tamén debe asumir a súa responsabilidade. Efectivamente, o alcalde de Redondela tenga o alcalde de Vigo, Javier Caballero. Pero independentemente de isto, a Xunta de Galiza debe asumir o coste dun transporte metropolitano que a nós nos vale o que estaba no convenio da Lei de Área Metropolitana. Un 80% a Xunta de Galiza, un 20% o Concello de Vigo, porque por capacidade orzamentaria temos a responsabilidade de dinamizar toda esta área. Todo o noso apoio, as vosas movilizacións, todo o noso apoio ás veciñas e veciños de Chapela que agora mesmo están vendo no seu peto, o seu peto agredido por todas estas liortas injustificadas. Pero centremos ben o tiro. A Xunta ten moita responsabilidade. A Xunta nunca lhe interesou que esta área metropolitana fose adiante. Xa que, alcalde de Vigo, váisese vostede a negociar. Pero Xunta de Galiza asuma as súas responsabilidades co transporte metropolitano, que tamén as ten. Nada máis. Bueno, yo creo que se empezó muy bien cuando se empezó esta primera charla, ¿no? De que se hacía tenemos que defender o que el transporte público. No son recogidas que sea nuestro concello, no son un concello que se cogió servicio de transporte, tanto urbano, pues es bastante precario. Precario que estamos hablando, tenemos una sola línea, dos, una y media. Después compartimos, pues, o checanos dos líneas de mi clase. Nos compartimos, evidentemente, lo que dijo antes con el compañero Rubén, nos creemos en que a nuestra cadena se siente, con Caballero a negociar y se ponga una vez por todas a funcionar o que a área metropolitana. Lo que sí es cierto que es una loita entre dos partidos, una loita que ven que opinamos todo nuestro concello, porque a nuestra cadena, lo primero que hizo, cuando empezó, cuando el Caballero anunció la eliminación de Tarjeta Verde, fuera de mí se costan casi dos personas, con un grupo de personas que están afectados por sus actuales líneas de traza, de votar todo lo que pudo y algo más, acusando de que el señor Caballero estaba perjudicando pues, su desplazamiento todo lo que salió. Y poniendo encima de la mesa pues, esas pérdidas económicas que iba a suponer, esa parte sentimental del PP que no mantén, el PP no defiende el transporte público. Iban a partir capaz que por eso, por culpa del señor Caballero, tenía que dejar de vivir a trabajar a Vigo. Entonces, tenemos desde nuestro grupo, estamos pidiendo que se senten y que empiecen a funcionar en la área metropolitana, porque está ahí, simplemente es cuestión de voluntad. Voluntad de que el PP no va a tener. No va a tener vistas de una de las elecciones, menos ainda. Gracias. Eu quería pedirlle que, polo menos no turno de preguntas, algún concelleiro de AER que están aquí presentes tamén diga a súa postura e que quede claro que nos tamén convidamos o alcalde, o Partido Popular, como a todo mundo, nos convidamos aquí a todo mundo para decir o que quere. Sí, pero cambiade de disco. Hola, buenas tardes. Bueno, eu de Ciudadán quería comenzar vos algunas cousas. A primeira delas é que, bueno, todas as cidades galegas xa teñen tarxetas metropolitanas, teñen descontos con elas, e, sen embargo, a cidade máis poboada de Galicia, pois ainda non ten algo tan, digamos, algo que é tan importante para o desenvolvemento dunha cidade como un área metropolitana, un transporte metropolitano, perdón.
En segundo lugar, como acabamos de ver, pues hay muchos intereses económicos, políticos detrás de que non haxa un acordo. O que temos que facer, como decía antes, é mandar un mensaje moi claro a todos os responsables políticos, que estamos fartos destos conflitos políticos e de estos intereses. Temos que demandar unha solución útil e inmediata para este problema que ven en riba dentro de moi pouco. Fai pouco debatíase se é o momento ou non é o momento de facer movilizacións. Eu penso que dentro de menos dun mes vamos a quedar moitos de nós sen unhas bonificacións que son importantes. E aquí hai moitas persoas maiores con poucos recursos que necesitan desas bonificacións para ir a traballar, para ir ao hospital, para ir ao médico. Eso é moi importante. Temos que trasladar aos políticos que hai unha verdadeira interese pola nosa parte de que isto salga adiante. Entón, eu invito a que participedes todos vos o próximo xoves, día 22, nunha manifestación, porque esta va a ser a única maneira de que os responsables vexan que este tema importa. Entón, apelo a vosa responsabilidade de cidadá, porque despois pasanos as cousas, todos queixámonos pues na barra do bar ou co compañero, pero a verdade é que a única maneira de que consigamos cousas é pues, saindo á rúa e manifestarnos que os políticos se den conta que xa han chegado a un límite, chegaron a un límite que non poden rebasar. E nada máis, simplemente eso, e invitaros a que o próximo día 22, que xoves, ás 7:30 da tarde, pois citémonos ali na Praza do Concello, camiñemos ata a delegación da Xunta. Nos queremos implicar a todas as partes que son responsables neste asunto. Nada máis, moitas gracias. Agora imos comenzar o turno de preguntas. Tamén deciros que hoxe o alcalde de Redondela informoume que hoxe iban a presentar o contencioso. Nos estamos, que fagan o que queiran eles, a máis, pero que entendemos e que temos que movilizarnos e pedir a inmediata, temos que ir a unha petición directa, a inmediata posta en marcha da tarxeta metropolitana. Palabras, por favor. A ver, ¿alguien quiere hacer una pregunta? ¿Tiene que ser? Sí, tiene que ser. Espera, por favor, pedir a palabra un por un, ¿vale? Bueno, buenas tardes. En fin, agradecer a Xuntanza e a Asociación de Veciños que convocara esta asamblea. Entón, parto de que creo que sí, o máis importante é o tema da área metropolitana, pero penso que como contencioso as riotas todas que hai que se van derribir, eu calculo que va a pasar anos antes de solucionar o problema. Por tanto, eu creo que é inmediato que exixamos aos políticos, non digo partido, digo que neste caso sería PSOE e PP, que somos máis implicados por decir que Caballero pertenece ao PSOE e o de Redondela ao PP, que ten que haber unha negociación inmediata para solucionar o problema de momento, polo menos. Eso quere decir, eu non o penso que sea tan difícil ni tan complicado, porque todo o Dios aquí fala comigo as palabras de todos os partidos que están a prol de que se solucionar o problema, pero aquí se presenta contencioso, mellor que se tal, é o único que eu sofre, é o povo. O povo que sofre todos estes problemas, por tanto, hai que exixir, sin deixar de pensar que a tarxeta metropolitana é a que solucionaría todos os problemas, pero de inmediato a solución ten que estar aí no momento. Por lo que respecta a moción no Parlamento Galego, temos que pensar que esa moción vai a ser cañada,
polo que se manifestan todos, desde PSOE, esto, Marea, bueno, Bloque, debíamos de gañar esa moción, pero esa moción significa que o problema se va a solucionar. Penso que non. Espero que se gane, porque senón habrá... Eso non quere dicir que nos dê unha solución a moción esa. En todo caso, bueno, pediríamos responsabilidades se esa moción non vai adiante, pero en fin, é o que como que respete que se manifestaba o representante do Bloque, da Unidade. Penso que a Unidade é importante a nivel de todos os partidos, de todas as asociaciones, de todos os colectivos, pero creo que ten que partir de Chapela a Unidade. Creo que esa Unidade de Chapela é importantísima e a partir de aí pues, conseguiremos o noso objetivo, nada máis. A ver, en primer lugar, decir que eu estou aquí como membro de AEL, non como representante de AEL. Os representantes dos grupos políticos de Vigo dicen algo curioso, es decir, que redonde, o sea, que Vigo ten razón cando dice que solo que ten dereito a solucionar só os seus vecinos. Non a ten. Argumenta vostede que Sevilla, non sei o que ocurre en concreto en Sevilla, pero a calquer outra cidade das que vayamos, calquer cidadá, ten as mesmas bonificacións. Non sei se Sevilla a bonificación é xeral ou non é xeral. Non sei se é xeral ou como é. Nos, para concretar, vamos a ver, nos non estamos de acordo que paga Redondela. O transporte interurbano non é competencia do Concello. E tampouco estamos de acordo como se montou a área metropolitana. Sorpréndeme, a mí personalmente me sorprende moito o que acaba de decir o representante do PSOE, dicindo que un caballero asinou non sei cantos transbordos porque non temos constancia de ese documento. Eu pedimos a caballero e, desde logo, sí que nos gustaría que se o PSOE de Redondela ten constancia de ese papelinho donde pon que hai dous transbordos, como ocurre en todas as cidades, que están no transporte metropolitano de Galicia, como a Coruña, como a Santiago, como a Lugo, como a Ferrol, que dan aumento por dos transbordos. Eso nos non temos constancia. Si ten constancia, estaría ben que se fixera público ese documento. Tampouco estamos a favor desa lei de área metropolitana. É unha lei que lle dá un peso tan grande ao alcalde de Vigo que dá igual o que digan os representantes de Marea ou de que enseixe en Vigo. O que manda na área metropolitana é a ver caballero porque se lle concedeu un peso específico que tenga a posibilidad de prácticamente aprobar calquer medida e ao mesmo tempo as que propoñan os outros concellos basta e un só concello para vetarlas. É dicir, a área metropolitana de Vigo se fixo a medida de caballero a segunda. Entón, esa, sí, a medida del, porque foi que dixo que non ponía en práctica a primeira. E entón se fixa a segunda, pensando, sin pensar, que o día de mañán pode gobernar o PP en Vigo. E manda o que quere. Entón, nos estamos en contra de que pague Redondela, porque non é competencia, así o manifestamos xa con respecto ao transporte metropolitano, en conformidade cos informes técnicos, non só dos técnicos do Concello de Redondela, sino tamén dos informes técnicos do Concello de Moaña, Cangas, etc. Non estamos a prol deso. Tampouco da lei da área metropolitana, tal como está feita, si estamos a favor da manifestación, indudablemente, e si tamén, neso estou absolutamente de acordo co representante de Marea, en que hai que focalizar a presión sobre Vitrasa. Porque a caballero, si alguén non pode presionar, claramente, as vísperas como estamos, dunhas eleccións, os únicos que non poden presionar son Vitrasa. O sea que, si a manifestación, si a focalización de Vitrasa, pero claramente nos manifestamos reiteradamente en contra de que Redondela asuma unhas competencias que non ten. Nos manifestamos así, cando foi de transporte metropolitano e o seguimos dicindo. E sí que é competencia do Concello de Vigo, que para iso recibe subvencións, entre outras tamén do Estado. Vai respostar agora a Rubén de Marea. Eu o que pido é unha cousa.
estamos focalizando en un apoyo a una reivindicación muy concreta, que é a tarxeta de transporte metropolitana xa e as movilizacións. O que pido é que, por favor, que non entredes en disputas de divergencias políticas e vayamos máis a isto, porque realmente teño que decir que ao non ser, eu sei que é difícil ser representante político, pero non sabedes o aburridísimo que é ir a un pleno ou ir a un parlamento galego a ir o que se fala por un, é só por unha cousa, podía ser unha cousa que nos podía interesar a todos os veciños, como se estuveramos en unha ágora griega e que todos participáramos de algún xeito que se dice, pero que pasa? Que se empezan a divagar sobre cousas que non son os puntos do día, a veces votamos horas e horas nos plenos de Redondela, se fala de todo, botarse os trastos á cabeza uns a outros e de outras cousas, e non se vai o concreto da cuestión que se está a falar. Si se fora máis o concreto do que se está a falar, se dixeras discrepancias sobre ese punto, e non se empezar a divagar sobre moitísimas cousas, habería moito interés, moito máis interés da cidadanía por as institucións, entendo eu, non? Vai falar, Rubén. Só por aclarar todo de acordo con o que se plantexou, diferenciemos o transporte urbano do transporte interurbano. As cidades que teñen máis de 50.000 habitantes teñen competencias propias en materia de transporte. O habitual é que as bonificacións sexan para os empadronados. É habitual en todas as cidades. Que pasa? É diferente os bonos, explícoche porque xurídicamente non tamén perdemos informes. Unha cousa que ti, o abono mensual, o ligues o empadronamento, cousa que moitas veces non se pode facer, é outra que ti, por unha decisión plenaria, asumas a bonificación directa do billete ordinario, que o que eu non estou de acordo cos informes que está emitindo o Partido Popular. A diferencia entre, en todo caso, isto é ridículo nun concello como de Vigo, que estamos discutindo unha cousa que poderían ser 400.000 euros de orzamento que custaría o concello de Vigo, e o concello de Vigo dá 5 millóns de euros a compañías aéreas que pode comprar un billete un tío ata de Luxemburgo. Non vou entrar no debate se o pode facer ou non. Claro que sí que o pode facer. Pode bonificar exclusivamente os billetes. Pero estamos falando unha cousa tan ridícula en dinero, 1.000 euros de orzamento que dito polo secretario do Concello, que creo que non deberíamos precisamente parar na execución, porque vamos a estar todos de acordo que o Concello de Vigo é menos do que gastou en algunas ruas en iluminación de Nadal o que está discutindo Abel Caballero. Nos, creo que é un debate importante. E tamén hai que decirle a xente por que había miles de tarxetas verdes por toda a área metropolitana de Vigo. Máis de 700.000 emitidas, excepto que moitas delas non se renovaban, porque quen o emitía eran unos señores que se llamaban a banca que tamén tenían un negocio con as tarxetas verdes. E non había ningún tipo de control, porque a banca tenía el negocio e o Concello de Vigo iba de paganini. Que un ano son 300.000, un ano 300, que un ano 1 millón, e así fomos subindo ata a cifra de 13 millóns de euros. Digo vos que 13 millóns de euros é unha barbaridade que un concello pague 13 millóns de euros para bonificar o transporte urbano. Non hai un caso igual no Estado. Por tanto, a banca tamén tiña, a banca non lle decía nada, eles tiraban as tarxetas, cobraba comisión, e por tanto aquí tamén, a banca tamén tería que decir algo, pero tamén está caladiña, obviamente, porque xa a cousa cambiou. Creo que hai que focalizar tamén en a colaboración. E o decía antes o meu compañero, remato. Non fai falla a lei da área metropolitana para nada do transporte. Coruña ten transporte metropolitano e aínda estaban vendo a lei. A lei importante do transporte é se hai unha lei de transporte metropolitano de Galicia que podíamos estar todos sen necesidade da lei. Efectivamente, o que fixeron foi unha lei, pero non foi unha lei a imaxen e semellanza do alcalde de Vigo. O Partido Popular non aceptou a maior parte das enmendas que presentou o Partido Socialista, ninguna das que presentou naquela altura Alternativa Galega de Esquerda, pero é certo que é unha institución que non lle gusta a ninguén, porque non lle gusta a Diputación Provincial, gobernada polo PSOE, non lle gusta a Xunta de Galicia, e seguramente non lle gusta pues, a comunidade de municipios que entre todos mataron. Pero creo que temos que tamén ter claro que o Concello de Vigo fai un esforzo brutal para que os vigueses
non paguen un 35, pero podría facelo perfectamente para que o xente do resto da comarca oficial, porque estamos falando de 400.000 euros. Gastou 1.700.000 no Nadal, 1.700.000 no Nadal, para que ahora está rateando 400.000 euros que pode ser financiar esa parte do billete metropolitano. Mirad, te doy la palabra, pero queríamos empezar a que a gente pudiera preguntar. Sí, no, yo decía, no, solo comentar que es cierto, si hay este descontrol en Vigo, pues no está mal que Abel se empiece a hacer un control de todas esas. De todo ese despilfarro que hay en Vigo, ¿no? Como alcalde de Vigo, pues igual estaría de acuerdo en eso. Se hai un verdadeiro descontrol, pois habrá que haber descontrol. Pero esa é a proposta, contestando un pouco ao representante de ERC, a proposta do alcalde de Vigo foi esta, que non podeu ver nos medios de comunicación. Non medios de comunicación. Pero ese é algo que hai que debatir debatir na propia área, para que o Partido Popular non dá opción. Porque, como decíamos antes, o único que está facendo contenciosos da área e do transporte metropolitano e agora, co propio convenio, é o Partido Popular que se está enfangando e isto cada vez, pois isto convertirase en dous anos máis de retraso depois de funcionamento da área metropolitana. E quen son, ao final, os perxudicados? Pois os propios vecinos de Redondela. E só unha cousa, mire, na área metropolitana está pasada por non sei que número de concellos, pero o que está claro é que os representantes do 82% da ciudadanía están de acordo que a posta en marcha da área metropolitana. E destos concellos, pois hai gobernos do Partido Socialista, gobernos de Marea, gobernos do Bloque, e enfrente, só está o Partido Popular que non quere poñer en marcha a área metropolitana. É dicir, Gondomar, Nigrán, Salceda, Vigo, Forneros de Montes, son partidos que teñen alcalde de distintos signos políticos e están todos de acordo en votar adiante a área metropolitana e, por tanto, o transporte metropolitano. Os únicos que están en contra, pois son aqueles concellos que están gobernados polo Partido Popular. Sotomayor, Pazos de Borbén, Mos, de Redondela. Venga, pasamos as palabras. Había pedido a palabra, me parece que primeiro Tomás, ¿no? Ah, no, vale, achega aí. No se escoita, dale un botón aí. Hola, buenas tardes. Vamos a ver, yo trabajo en Vigo, me levanto a las 5 de la mañana, todos los días tengo que coger los autobuses para desplazarme acá al trabajo. Yo quería saber si los dos alcaldes se van a reunir para solucionar este tema, porque yo pienso que tanta manifestación, tanta demostración no se va a solucionar tanto, no se va a solucionar el problema. Yo estoy de acuerdo con las manifestaciones y todo lo que están hablando, pero yo quiero que se solucione esto, tal que tengo que ser solución, vamos. Porque yo no estoy de acuerdo en pagar un euro con 35 céntimos todos los días. Es una pasada, vamos. Es mi parecer. Gracias. Vale. Precisamente las manifestaciones es para obligarnos a trabajar y a hacerlo, es para eso. Bueno, basta. Eu teño claro que o problema este non é problema económico. Eu teño claro que un dos problemas é político. As loitas políticas, PP, PSOE, o resto de partidos, leva a cabo toda a vida sendo así e sempre vai en contra da clase trabalhadora dos habitantes do municipio. Eu quero recordar, hai anos, os veciños de Chapela, da Asociación de Veciños, conseguimos que o Entrasa viñera hasta Chapela, que hubo que pelear con a outra empresa da Redondela e todo se conseguiu a base de movilizacións. Eu creo que a única solución para solucionar o tema das tarjetas
cartos de Vigo, cartos de la Xunta, cartos de Redondela, o problemas que hai que poñelos a andar. Pero para poñelos a andar, sempre temos que estar unidos. E vos sabedes que ayer hubo outra asamblea para o mismo tema, de outra formación, e acabou como acabou. Eu, o que vos quería pedir, e vos sabedes, aparte da outra asociación que foi creada en Maña, el porqué destas asociaciones, el porqué non hai diálogo, si vos os acercáxedes a eles, para, en vez de hacer dous grupos, un grupo de forza, sobre todo aquí de Chapela, que somos os máis afectados, e somos os máis divididos, porque a plataforma do outro lado non só de Chapela, e de todos os concellos de aquí alrededor. Entón, eu non digo que sea unha ou outra. Eu que digo que non hai que dividir, hai que sumar. Entón, eu queria saber se vais a ter algún contacto coa outra plataforma. Porque, claro, que eles teñen outro sistema de relacionar, porque hoxe unha once, outro sistema de actuación. E vos tedes o vos. Pero o fin das dúas actuacións é conseguir que os veciños de Chapela teñan o bonobús ou a tarjeta de metropolitana que non nos coste cartos no bolsillo. Si ambos queremos conseguir o mismo fin, cal é o problema? O enemigo é o mismo. A mellor ponse de un color ou ponse de outro. Pero, en fin, o enemigo é o mismo. Que é conseguir que o alcalde de Vigo reconozca que ten poder económico. É un alcalde socialista que ven todos os días predicando o socialismo, a solidaridade, de toda esta historia, é unha oportunidade que ten de demostrar de verdade de corazón que a solidaridade cos resto dos habitantes do área metropolitana a ten o Concello de Vigo, o alcalde con ese corazón tan grande e con tantos cartos de superávit que ten. Pero eso hai que conseguirlo con eles, falar con eles, porque non sabemos. Eu creo que vos tedes razón. Eres teña razón, todos temos razón, pero al final non vamos a encontrar a solución. Entón, eu, vos, que son a situación de mi vida. Queremos meternos en este lío, pero solo unha breve exposición. Vamos a ver, aquí hubo unha xente que empezou a recoller sinaturas por este motivo. Nos, como sabes, desde fai moitísimos anos a Asociación de Veciños está reclamando estas tarxetas metropolitanas. Esta xente viu a nos para ver se estaba ben a idea de recoller as sinaturas. E despois pedimos que entregáramosnos, nos que pedíamos, entendimos desde o principio que tiña que ser a Asociación de Veciños a que liderara, pero que dixemos a esta xente que, por favor, a xente que recolleu as sinaturas, que tamén este o frente, porque é moi importante que haxe un colectivo de xente e se sinta sempre apoiado pola Asociación de Veciños. Nos, por suposto, que estamos dispostos a falar con quen sexa. O que non podemos entender, Tomás, é que se nos isto comenzamos fai dous meses, fixemos unha moción, fixemos asambleas públicas aquí, e que haxa unha plataforma que nin siquiera unha asociación de veciños, que non se achegou a nos para nada con este motivo, para nada, e fomos pa diante, presentamos a moción ao Concello, nos pusemos nos en contacto cos da plataforma de Moaña, nos pusemos en contacto cas federacións das asociaciones de vecinos de Vigo, de Redondela, nos pusemos ca xente de Gondomar, de Mos, de Vincio, de todos lados, de tantas parroquias de Redondela, nos pusemos en contacto para ir todos unidos. Fixemos rodas de prensa conxuntas cos representantes esta xente de Moaña, que é unha xente independiente en principio, fixemos rodas de prensa conxuntas, falamos do mismo, todos pedíamos
o de facer esta asamblea hoxe e despois, como a anterior asamblea xente pediu que houbera movilizacións e vimos que a caseta o alcalde Vigo iba a retirar o día 31, entendimos que tiñamos que facer unha manifestación de xeito urxente. Para nosa gran sorpresa, apareceu de repente a asociación, unha plataforma, que non é unha asociación, da P9, aparece sin decirnos nada, nos lle fala con uns, con outros, convocan reunións, dúas reunións en Vilar, sin convidarnos, sabendo que nos estábamos con eles. Habíamos feito rodas de prensa conxuntas. Despois, que fixeron? Lle quitaron a titularidade da plataforma a xente de Moaña, que foron os que iniciaron a plataforma Pasarea, e acolleron César, presenta moción ahora a dirección da plataforma Pasarea e a Casa de César. Nos dicemos, políticos, e nos estamos facendo o mismo. Nos, por favor, pide a palabra. Nos lle dicemos a Federación, a Federación de Moas, Asociacións de Moaña, a Federación de Redondela, que entendemos que a plataforma leve de liderar, si somos moitos grupos, que a debe liderar unha federación, non a debe liderar ni siquiera unha asociación, ainda que nos fóramos os primeiros que comenzamos con eso, e estamos dicindo que a lideren eles, o que non vemos ningún sentido é que se hai unha asociación en Chapela, cada vez que facemos unha manifestación ou contra a retirada da PEASE, ahora isto non me traza, e que de repente aparezcan, e non sei por qué se ponen a facer isto, convocar unha asamblea dous días antes da que habíamos convocado nos, e que unha cousa que non podemos entender. Nos, por suposto, que queremos unidade. Como non vamos a querer unidade se estuvimos buscando por Morrazo, por Vigo, falamos con todos os partidos políticos, con todas as asociacións, que falamos con todo o mundo, hasta falamos con o alcalde de Redondela, con todos falamos aquí. E que é absurdo, a mí me parece absurdo que se estás metido nunha plataforma se convoquen as outras asociacións e non se convoque Asociación de Vecinos de Chapela, que foi a que comenzou con todo isto. Nos parece absurdo. Estamos dispostos outra vez, hoxe xa lle reiterei a presidenta da Federación da Asociación de Vecinos de Vigo, que entendíamos que a plataforma Pasarea, que nós non entendemos como Pasarea, sino como unha plataforma con la tarxeta metropolitana xa, e que as movilizacións as temos que facer xa, e convidamos a todos a que veñan a manifestación xa, e todos unidos, por suposto. Ti pensas que a Asociación de Veciños quere ir sola, pasar todo o traballo e dividir a xente en Chapela? Nos non queremos facer eso, e non quería falar nada disto si ti non o preguntas, porque é o que non quero é que haxa división, que se está a decir por aí que hai división, que salga no periódico que hai unha división dos ciudadanos de Chapela. Si somos a vanguarda nunha cousa, non entendo isto. Si da fora unha asociación constituída, pero non, é unha plataforma de afectados da autoestrada. E que te coño? Entendes? Punto de fricción entre, digamos, esta plataforma e que non quería movilizarse, e non simplemente non compartimos eso, porque é que é necesario movilizarse. Se non nos movilizamos, van a tomar as decisións, vamos a quedarse nos descontos, sen a tarxeta metropolitana e sen nada. Esa a cuestión. Se eles din, apoiamos a movilización, pois perfecto, imos todos xuntos a manifestación o xoves e as que sexan necesarias. Ese é o único punto de fricción, que digan eles que apoian a manifestación e xa está todo resolto. Hay una cosa que, entre tantos
programas de justicia, acusa sobre todo a oposición. Piso Supremo, pues penso que muy pocas veces ha chegado a un acuerdo de que votaran todos os grupos políticos, incluído o Goberno. E diría a oposición, no Ayuntamiento de Redondela non hai un convenio firmado co Ayuntamiento de Vigo para, de alguna manera, aportar cartos a tarxeta verde. Porque a xente da oposición non entra no Goberno e busca unha documentación que haxa e facer un pleno donde se obrigue o Ayuntamiento de Redondela como mínimo que aporte esa cantidad que estaba suscrita en ese convenio hasta que se solucione o problema jurídico para que as persoas de Chapela non teñan o problema da tarxeta verde. Alguén me pode contestar, por favor? A ver si dou resposta ao que tú plantexas. Vamos a ver. O convenio... Oposición temos o noso papel e o Goberno temos o convenio. Pode existir ou non existir. O que hai que ter vontade de negociar. E o Bloque Nacionalista Galego está disposto a apoiar calquera proposta que vaya nese sentido. É dicir, se hai que poñer cartos en privado a mesa, hai que estudiarlo, pero hai que facer unha proposta. A oposición temos o noso papel. Estamos construindo aquí, na rúa, se onde fan a falta. Agora, se o alcalde de Redondela, que está posto aí, porque está posto, non teño maioría, non hai que decir, está posto aí, porque está posto, sin maioría. Se o alcalde de Redondela actúa como adiente do Partido Popular, é porque se considera capacitado para tirar para adiante, e non ten medo. Por lo tanto, pois, oye, non estamos dispostos a negociar o que fan a falta. Lle demos o apoio ao PP en ese momento, para que a tarxeta interurbana por adiante, porque se era beneficioso para os veciños de Redondela, pois, e se abarataba o billete, estupendo. E se aquí hai cartos en riba da mesa e que daría o apoio, pero non houve proposta de ningún tipo. Se se está de acordo en que os informes dos secretarios se dan por vos, pois vamos ao contencioso, que non se meteu o alcalde de Redondela, e non vai a sair de aí en dous anos. E dentro de un mes, o problema o van a ter a maioría dos veciños e veciños. Boas tardes. Eu vou fazer un pouco un resumen dos 40 anos que levou vivindo en Chapela. Cando viñe para Chapela estaba se fazendo a autopista e, por desgracia, había dúas asociacións de veciños. Levo 40 anos vivindo aquí e sigue habendo dous, chamémoslle asociacións de veciños ou do que sea. Eu personalmente xa estou farto de que este pueblo andemos gastando máis esforzos en o que di un, o que di unhos e os que di outros. Me parece a min que aquí o que nos sobra en Chapela é moitos personalismos, non? Tanto nunhos lados como noutros, é máis unión do pueblo de Chapela. E despois, aos señores políticos, te digo unha cousa, aos políticos de Redondela, a oposición ten maioría no Concello de Redondela. Entonces, se hai maioría da oposición, por que non se unen eles e votan o que din que está mal? Non? Eu non entendo que estou falando a la vez que é ciudadano. Non? Evidentemente, como ciudadano que sei por donde ando, cada partido ten os seus intereses. Pero ahora, la verdad, miro que, falando mal de pronto, os que nos jodemos somos os que andamos a pé. ¿No? Porque muerto de aquí, muerto atrás, pero el problema es que yo los tengo igual que 40 años. Había dos asociaciones y sigue habiendo dos asociaciones. ¿No? Entonces, pues sois, 40 años pasaron y seguimos estando en el mismo sitio. Nada más. Por favor, solo una cosa. Dende fai moitos anos, máis de 20 anos, en Chapela só hai unha asociación de veciños. Solo hai unha asociación de veciños. Reiteradamente, os grupos, plataformas,
asociacións de montes o que sexa, que como se chamen, cando quixeron participar en outras cousas fora da súa área, que dixemos, os convidamos a que si querían se convirtiran en asociacións de veciños, e reiteradamente se negaron, e non queremos entrar en máis diatribas. Nos aquí o povo de Chapela na asamblea e de forma unánime nos pedir mobilizacións, e nos temos que ir co mandato do povo de Chapela adiante. E como dixo Álvaro, aquí a única discrepancia non é agora, hasta fai pouco eles só pedían que se fora polo contencioso. Agora, desde que falamos o luns co alcalde, se anotan tamén, nos parece cojonudamente, a pedir a tarxeta de transporte metropolitano, o sea, a única diferencia agora é que di Álvaro, que nos queremos seguir adiante xa cas mobilizacións, porque vemos inminente a retirada da tarxeta, e pensamos que se non paralizamos isto agora é moito máis difícil resolverlo despois, e ademais temos que seguir o que libremente di a maioría da xente de Chapela. E iso que decimos, e os convidamos por activa e por pasiva a que veñan a manifestación do vindeiro 22, e tamén os convidamos a que se unan, apoyen a Asociación de Veciños de Chapela como unha plataforma ou como unha asociación cultural ou de montes, ou que sexa, que apoyen, pero que si é por liderazgo non temos ningún problema, xa dixemos antes, si a quere liderar a pasaria unha federación, unha confederación, outra asociación, non temos ningún problema. É máis, nos que dixemos os de Moaña que mantiveran eles o liderazgo da pasarela, e non entendemos por que isto se ten que cambiar, porque si xa aquí o liderazgo xa está, nos tenemos o liderazgo e a presión, porque isto é un movimento moito maior e é interesante que entren as federacións e que entren o que non podemos entender. E isto non podemos entender, non sabemos o que pasa aquí, que sempre temos este tipo de problemas, non o entendemos. Entón, o que pedimos é que os pregunten pola rúa, que hai división, non, o que tenes que dire é que todo o mundo vai a mobilización do día 22, e nós non temos ningún problema nin en ceder nada, nin anotarnos na Federación de Redondela que estamos, nin apoiar a Federación de Vigo, non temos ningún problema. Nos, o que non entendemos, co liderazgo dunha plataforma deste tipo, o leve outra plataforma montada única exclusivamente de afectados de unha autopista. E que te coña? Ao final, desme dando a razón, no, ao final, desme dando a razón que debatimos, porque esa resposta que me estás dando a mí personalmente é unha resposta máis política que outra cousa. Política, no. Que vamos outra vez no mismo marcial. No. É igual. É clarísima. Yo quería volver a insistir en el tema de que lo que tenemos que sacar claro de aquí es que cada uno es mayorcito para pensar y decidir si quiere ir a la manifestación o no, independientemente de quién la convoque, eso es lo de menos. Lo que tenemos que es, yo apelo de ciudadano a ciudadano a que vayamos a manifestarnos, punto, y no le demos más vueltas. Vémonos todos na manifestación do día 22. Eu queria recostar, se me permite un seu momento. Desde a mesa me permite un seu momento. Eu queria recostar e dicir, e ao final deixo unha resposta que eu non esperaba. Eu só non vos pedi ao da oposición que mirades aquí a un convenio, que dentro dese convenio os cartos que había e obrigar de alguna maneira no freno a que o alcalde de Redondela cumpra con ese convenio, mentre non se soluciona o problema xurídico que estamos levando. Eu creo que fixe unha proposta concreta, e a mí estarme dicindo, non? E que se pon cartos en riba, mas sabemos positivamente, e o tomamos aquí, e o tomamos no Concello, de que o alcalde de Redondela, se non se obriga, non vai a poñer ningún centro. Entón, eu só vos pido, por la reflexión que se hai un convenio de fe, por lo menos que se haga cumplir, no pido otra cosa, o yo explico mal, o no sé cómo expresarlo de otra manera.
Sí. Vamos a ver, hay un informe. Sí, que no sepamos, pero no sepamos desde la oposición. No hay ningún informe, no hay ningún convenio conmigo por el transporte. Pero que además, según informe do actual secretario, no se pueden hacer convenios de transporte metropolitano. De dos, no se pueden hacer. Hay un informe que fixo o secretario do concello que fai un mes, fai un poquinho de tempo. Que no se puede conveniar un concello con otro. No puede ser. Y otra cosa, y eso. No, sí. Vais. Claro, porque como iba a decir Rubén, porque las competencias son de Xunta. O eu me estou perdendo lo que falaste na mesa, no lo falaste en mí. Mira. Yo quiero más propuestas. Ahora tenemos un problema. Sí. No, absolutamente redondada, podemos conseguir que se cumpla un convenio que estaba apatado entre Comina Porro y el anterior acá. Buscar. Si no hay, podemos obligar a marcar de redondar aquí el punto. Es decir, que yo no estoy pidiendo una cosa de otro mundo. Yo estoy pidiendo la oposición, el ayuntamiento, de frontera. Pero que no se puede hacer un convenio. Pero se acaba de decir la mesa que sí, aquí no quise decir que no. No. O tengo compañeros que están al lado de Marés. No. Se puede decir a convenio. Convenio de transporte. Claro. Porque a competencia de la ciudad no se puede conveniar. A ver, quien puede firmar un convenio son las administraciones que tienen competencia para hacerlo. Es decir, o Concello de Vigo, como ciudad de más de 50.000 habitantes, tiene competencia en materia de transporte. O Concello de Redondela, no. O Concello de Mos, aínda que Nidia diga, tenemos un transporte urbano, un autobús para llevar los vellos al ambulatorio. No tiene competencia ningún concello que tenga menos de 50.000 habitantes, no tiene competencia en transporte, por lo tanto no puede firmar nada sin que Asunta de Galicia. No es más fácil que Asunta de Galicia o Concello de Vigo firmen un convenio que valga para toda área metropolitana y que incluya a Vigo dentro del transporte urbano. ¿Por qué tiene competencia? Está en una de Asunta de Galicia o de Caballero. Ese convenio está firmado, ¿eh? Ese convenio está efectivamente está hecho a ley. Desde la mesa, estos 3-4 años, que solucionó la tercera vez. Contestar a mí que yo sé. Vigo. Vale, perfecto. Vamos a tema. Pagó Vigo. Y además, los dos últimos años pagó Vigo sin tener que pagar. Porque hay un convenio asignado por la Xunta en todos los concellos y con un convenio posterior que asignó Vigo, que desde 2016 Vigo puede dejar de pagar solo asumiendo la tarjeta de transporte metropolitano de Galicia, que además nos vale para todos los concellos. O de mezclar esto con área no tiene ningún sentido. Porque no hay ninguna. No. No, me refiero a los políticos. Porque no hay, en Galicia hay 5 ciudades que tienen transporte metropolitano y no tienen área metropolitana. Entonces no hay ningún problema. Y el convenio está asignado. Solo es que tengan voluntad de llevarlo a cabo. Vigo que coña las canceladoras nos vitrasas y Asunta que homologue. Y el convenio está asignado y Asunta desde que Vigo coña las canceladoras en funcionamiento. Nos vitrasas automáticamente, sin asignar nada, sin hacer ningún pleno, sin nada, a Xunta tiene que pagar 80% y los concellos son 20%. Eso está asignado, está en vigor. ¿Por qué es lo triste? Bueno, para rematar, queríamos convocaros y que vos convocades a todo el mundo a manifestación. Es importantísima manifestación. Vamos a celebrarlo todos el día 22 en el Concello de Vigo. Una cosa, ainda que anunciamos que a manifestación comienza la Plaza do Rei, el Concello de Vigo, o señor alcalde de Vigo, por casualidad, nos di
que ese día, a esa hora, hay un simulacro de incendio. Estamos nunha vía, na rúa aledaña. Nos nos vamos a comer ali, xa vamos a estar ali, na donde se entra para a policía. A 7:30 todos. Outra cousa, mañán hai unha gran manifestación de xubilados en Vigo ás 12. Os convidamos a todos. E outra cousa, vai levar tamén o pleno unha moción sobre isto no vinteiro pleno e nos meten xusto no día da manifestación, pero bueno.